Os alumnos e alumnas de 5 anos B imos vos contar sobre as estrelas de mar. As estrelas de mar pertencen á familia aos equinodemos como os ouritos de mar e os pepinos de mar. As estrelas de mar son animais mariños. Non teñen cabeza nin corazón. Se desplazan por o fondo mariño gracias a unos pés que tienen en la parte inferior de su corpo. Teñen movimento lento e suave. Son ovíparos como todos os invertebrados. Reprodúcense tamén por xeneración de si mesmos. O seu corpo está cuberto de placas calcáreas provistas de púas ou espiñas. Viven en océanos de todo o mundo. Hai casi 2000 especies de estrelas de mar. As máis frecuentes teñen 5 brazos, aínda que hai especies que teñen de 20 ou 40 brazos. O seu estómago é flexible.